As matemáticas son claras. No mundo hai unhas 6.000 linguas e, aproximadamente, 300 estados. Teríamos daquela unha media de 20 idiomas por país. No tocante ás linguas, podemos concluir que o normal é a diversidade, non a uniformidade. Este mapa representa de forma gráfica como se distribúe a diversidade das máis de 6.000 linguas faladas no planeta. Así vemos considerablemente agrandados estados con maior número de idiomas. Papúa Nova Guinea, 820, Indonesia, 737, Nigeria, 510 ou a India, 415. Europa, o noso continente, reúne 800 millóns de persoas e unhas 225 linguas repartidas por uns 47 estados. Esta variedade só supón un 3% dos idiomas falados no planeta. Europa é, daquela, o continente con menor diversidade lingüística. Кукушка кукушона, шел капюшон. Примерил кукушона капюшон, как он смешон. Hola, chamo Melissa y falo ruso. El perro de San Roque no tiene rabo porque Ramón Rodríguez se lo ha cortado. Hola, chamo Victoria y falo castelán. Os lingüistas sosteñen que cara ao 4000 a.C., unha poboación falante de indoeuropeo experimentou unha forte expansión por toda Europa e Asia. Arredor do segundo milenio a.C., dese tronco orixinal indoeuropeo comezaron a xurdir novos grupos lingüísticos: o baltoeslavo, o xermánico, o celta, o románico, o grego. Co paso dos séculos, cada un destes grupos comezou tamén a disgregarse en novas linguas. Por exemplo, dentro do grupo románico xurdiu o romanés, o italiano, o francés, o catalán, o castelán, o galego. Se hai algo que a historia das linguas demostra é esta tendencia á fragmentación. Por iso, con toda seguridade, as linguas máis extendidas polo planeta, como o chinés, o inglés ou o castelán, experimentarán no futuro o mesmo proceso e continuará a deriva da diversificación. Un pezzo di pizza che puzza nel pozzo di pazzo di pizza. Hola, chamo Megaya e falo italiano. Opuka, puku, cupepe, ohuepu, opuka, puku. Hola, chamo Meliana e falo guaraní. Segundo o libro Guinness dos Récords, a palabra Mamilapinatapai, da lingua yagán, propia dos indíxenas do mesmo nome da Terra do Fogo, é máis sucinta do mundo, é dicir, a voz única e independente que expresa o concepto máis amplo e complexo. O seu significado é unha mirada entre dúas persoas, cada unha das cales espera que a outra comece unha acción que ambas as dúas desexan pero que ningunha se anima a iniciar ou suxerir. A mágoa é que xa só queda unha persoa no mundo que se pode expresar en yagán. Cristina Calderón, nada en 1928, é a derradeira falante deste idioma. Para desgraza de todos, a súa lingua e a visión particular do mundo que nela reside tamén desaparecerán con Cristina. Three witches watch three swatch watches. Which witch watches which swatch watch? Hola, eu chámome Samuel e falo inglés. Un sachet sachan du savoir sachet sansonchin. Hola, sou Fatu e falo francés. Se che doe que o fabuloso tigre de Bengala ou as humildes abellas estean en perigo de extinción, se non aturas que os incendios devasten os nosos bosques, daquela deberías saber que, segundo a UNESCO, cada 15 días desaparece un idioma. A extinción de especies animais ou vexetais pon en perigo a diversidade e o noso porvir como especie. Do mesmo xeito, a perda da diversidade lingüística nos afecta a todos, pois empobrece de xeito irreparable o patrimonio cultural da humanidade. Sabías que as multinacionais farmacéuticas fomentan hoxe a investigación das linguas dos indíxenas do Amazonas para poder aproveitar o seu coñecemento de plantas medicinais e, así, buscar unha cura de certas enfermidades?
44是40 14是14 40是40谁把14说成14就打它14谁把40说成40就打它40 Hola, chamo-me Rui e falo chinês. Estiuca, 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 son máis estiuca, estiuca, musca. Hola, chamo-me Alex e falo romanés. Moitas veces adoitamos ter unha idea negativa sobre o que nos é alleo, descoñecido ou extraño. Estas ideas preconcebidas, xeralmente falsas, reciben o nome de prexuizos. Isto sucede moitas veces por cuestión de raza, de relixión, de sexo ou mesmo de idioma. Xorden así fenómenos que debemos recitar como a discriminación ou a xenofobia. Tamén é certo que, en cando temos a oportunidade de nos achegarmos a estas realidades, as desconfianzas e prexuizos adoitan desaparecer. No ámbito que nos ocupa, o dos idiomas, non nos hai mellores nin peores. Todos eles, teñan máis ou menos falantes, son instrumentos de comunicación e poden exercer idénticas funcións. Son, ademais, a forma peculiar e única en que cada pobo estructura o mundo que hai ao seu redor. Su papá, papá se papa, su papá, papá se pan, su papá, tudo papá, sería un papá, papán. Hola, chamo-me Rita e falo portugués. Setze jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Hola, chamo-me Pol e falo catalán. Nun mundo cada vez máis globalizado, a mobilidade humana chega hoxe en día a niveis nunca antes vistos. O desexo de encontrar mellores condicións de vida é unha aspiración común e un dereito de calquera individuo. Para facer realidade este anhelo, a emigración foi unha constante na historia da humanidade. Moitos galegos, durante séculos, víronse forzados a emigrar. Hoxe, Galicia converteuse en destino de poboación inmigrante de diferentes orixes. Latinoamericana, africana, asiática. Esta diversidade debe ser respetada e apreciada, tamén nas nosas aulas. Tuki fuki buki gudi, tuki fuki buki beche. Hola, chámame Falu e falo Olof. Do queixo non che me queixo, que o queixo ben che me sabe. Queixome de que non vende, que non mo deixa de balde. Hola, chámome Sabrina e falo galego. O Fogar de Santa Margarida é unha institución benéfica docente que, desde que foi fundada en 1927, ten entre os seus principais obxectivos a inclusión social. Como sucede noutros moitos centros educativos de Galicia, o Fogar acolle entre os seus máis de 1000 alumnos, nenos e nenas das orixes máis diversas. Neste contexto, para nós, a defensa da lingua e da cultura propias vai parella do coñecemento e o respecto das outras linguas e culturas. A diversidade é enriquecemento mutuo.